pode negar que hai talento aquí en Galicia. Bueno, remataron as actuacións de Sondoumiña 2014. Vamos dirixir un momento de liberación a Suso Bahamonde, que é unha das persoas máis destacadas no eido da música galega, por ser un gran intérprete e ademais pola súa labor divulgadora desta cultura galega. Mentres tanto, imos entregar o premio Lingumia 2014. Pero antes queremos agradecer a Pedro, a Pablo e a Silvia, os profesores de música, porque sen eles este concurso non sería posible. Ademais, tamén queremos facer un agradecemento máis a todos os profesores de lingua galega, e non só os de lingua galega, tamén, por exemplo, a nosa querida Marga de Tecnoloxía, que nos ensinaron o importante que é o galego para todos nós. E por eso estamos aquí, por esta lingua, porque é a nosa, estamos aquí para disfrutar dela. Por eso, un aplauso para todos os profesores que vos ensinaron que é o galego. Agora volvemos con Lingumia 2014. Trátase dun galardón que valora o uso da lingua galega nos diversos ámbitos da sociedade. En concreto, este ano observábase o emprego do galego no sector vitivinícola, especialmente en adegas e cooperativas que comercializan os seus produtos dende a comarca Terras do Umia. Entregará o diploma creativo do premio Lidia, integrante de Terras do Umia e profesora do CPI Alfonso VII de Caldas de Reis.